A cómica, guionista e youtuber Carolina Iglesias foi a gran protagonista do pregón das festas do San Lourenzo de Foz, o que asistiu numeroso público, entre o que estaba a deputada de Turismo Pilar García Porto. Máis coñecida nas redes sociais como Percebes Ígrelos e gañadora xunto con Vitoria Martín dun premio Ondas polo podcast Estirando el Chicle, Carolina lembrou emocionada as súas orixes focenses de onde eran os seus avós maternos. É Foz é o único lugar onde non son Carolina Iglesias Mosquera, senón que son a neta de Lolita de Mosquera. De feito, Carolina levaba posta unha camisa feita pola súa avoa, costureira, que viste sempre momentos especiais como este, no que fixe un repaso polos seus recordos de infancia en Foz. Eu pasei moitos Nadales, Semanas Santas, festas do Carme. A pregoira deste ano tamén é un referente nas reivindicacións LGTBIQ+. Nos une moitas máis cousas das que nos separan e tamén porque queremos un Foz inclusivo e moderno que é o que é. O rexedor Francisco Cajota amosou o orgullo dos focenses porque Carolina fose a pregoira deste 2024 e no día no que cumpría 31 anos. Ademais da tradicional torta de aniversario, Carolina recibiu agasallos cheos de humor, como esta braga en referencia á prenda que levan todas as invitadas de Estirando el Chicle. O acto rematou cun concerto da banda de música de Foz.